Na nosa complicada misión de atopar a esencia da galeguidade, decidimos aprofundizar máis no tema, así que estamos aquí, exactamente no punto máis profundo deste Museo do Coiro de Allariz, na provincia de Ourense. Sí, arrodeada de granito, esta pedra tan nosa que forma parte tamén da nosa composición física orgánica, unha pedra dura e branda a un tempo, unha pedra que os canteiros de Cuntis, mi madriña, como a traballan aquí á beira do río Arnoia, neste Museo do Coiro de Allariz. Que maravilla, eh? Seguimos coas nosas pescuras. Sí, seguimos e E o si damos problema é saído, que, si a ver damos saído, porque como imos a idea de seguir, meterse porque, aquí, a ver, oiches, menos mal que non baixou fideo, que si non. A ver, poder organizar un apartamento, A ver, poñer aquí unha deixa de cociña, gravar e axúdanos, eu pa anda. dormir, Estás aí, corta e axuda. Aprofundizando como estamos na esencia da galeguidade, tamén atopamos defectos. Sí? No. Sí, Que sí, defectos, sí, que sí, defectos. sí, Ah, sí, que sí, estás sí. dicindo? A ver, Se por favor, falamos, no. se falamos Non dos lle galegos e falades das nin galegas, caso. temos que asumir que ten aí pequenos erros, pequenas cousiñas. Cales? Di, pon algún exemplo. Non se me ocurre ningunha, A pero ver. Ah, que pois non daquela, sabe. claro. Que? Xa teño, xa Que? teño. Que? Sabedes que din de nós por aí adiante? Que din, Que que din, din, que que din? din, que din, que din, que non o digan na cara. Que somos xente pesimista. Oh. E eso é certo. Ah, eso é certo. Por aí adiante, dino Eso por é aí certo, adiante. eso é certo. Pero que Dino vamos a por aí ver, adiante, vamos a ver, claro. Rubio, que non é pesimismo, non é pesimismo, Ai, é outra cousa, home. Outra É máis, cousa. imos velo, cunha demostración. Ti, Rubio, vas facer de home galego. Ah, moi ben. Vale. Pois, Ti Brava, xa estás, sí, ti xa algo máis difícil, va ser unha turista. A ver onde me mandas, Para, a ver onde me mandas. Teño unha idea, eh. teño unha idea, Sí. teño unha idea. Xa estou outro con ideas, coas súas ideas, coas súas Pero, ideas. así, A saber que. eres unha turista de Teruel. Teruel. De Teruel, Que está moi de moda agora, sí, Teruel. Tiñades de máis Teruel, reservada, eh? Teruel Tiñades máis existe. reservada, eh? Par de desgraciados. Si Teruel está aí al lado, colles unha Aí al chalana lado. e chegas a Teruel Sí, en nada. Teruel, nena. si de repente seca o río. Antes de chegar a Teruel, Pois nada. sécame o río. Turista e Pola galego. meseta adiante, ai, 3, mamá. 2, Teruel, espera, espera. He dicho, he hecho. Hubiese ido, hubiese hecho. Estás metendo no papel. Sí, eu non necesito nada, eh. Pilar dice que non quere ser francés. Está na Aragón, ¿no, Teruel? Sí, Bueno, moi ben. aí vamos. Oye, mira que es bonita Galicia, ¿eh? Sí, pero sempre chove. Y la orografía, el paisaje que tenéis, las montañas con los valles. Así están as estradas, ategadas de curvas. Oye, es todo tan verde que es tan bonito verlo verde, es como con vida, ¿sabes? Acaba todo ardendo no verán. Y las playas que tenéis, que tenéis unas playas kilométricas, mira Lanzada. Uf, no se sabe dónde empieza ni dónde acaba. Non hai Dios que se bañe, que está agua conxelada. Y las rías que son únicas las rías. E ti sabes canto costa facer unha ponte para atravesalas? El Camino de Santiago, Bo, mira, asegúroche que o apóstolo non está enterrado aí. La Catedral de Santiago, qué hermosa es, con esa fachada del Obradoiro, como se dice, Obradoiro es, ¿no? Sí. Sempre está en obras. Bueno, y con tanto campo que tenéis, con tanto campo, no sé cuántos campus universitarios, tres universidades que tenéis. Pa que logo rapaces e as rapazas acaben traballando no estranxeiro. Ah, perdón, tenéis una lengua propia, que eso no lo tiene cualquiera. De que che sirve cando sales de Galicia? Y el marisco que tenéis que está riquísimo y baratísimo. Barato marisco para vos, baratísimo. que aquí non hai quen o pague. La ciudad de la cultura, hombre. Sen pasarnos, eh? Aí pasaches Ay, ti. perdón, es que se me ha ido. Ay, sí que se me ha ido. No, no quería decir. Es que se me ha ido completamente. No, quería decir la muralla de Lugo. Vai bella. Pemetos de Padrón. Algúns pican. Música folk. Bo, gaita máis gaita. Fiestas y fiestas, que tenéis un lote de Bo, fiestas. gastan millonadas en orquestas que nin cantan en galego. Tres aeropuertos, que tenéis tres aeropuertos. No sé para qué, pero tenéis tres aeropuertos. Eso digo eu. Despois acabamos collendo avión en Porto. Os tocó premio Nobel. Escribe en español. Balnearios. Chena que apetrenan. Queimada. Bah, paripepla turista. Licor café. Non che deixan facer na casa. Luar. Bo, Tenéis luar. Luar. Es único en el mundo. Só fala galloso. A ver, de verdad, sois imposibles. Tenéis muchísimas cosas buenas, muchísimas cosas de las que os estáis orgullosas y orgullosos. Y nada, no hay manera. Un poco más de orgullo, hombre, un poco más. A ver como che explico. Ti es de fora, non? Es que lo tenga que decir una de fuera, pues claro que soy de fuera, se me nota. O que pasa que os galegos e as galegas Non nos gusta presumir. Aí está o quid da cuestión. Os galegos e as galegas non nos gusta presumir, pero non é por pesimismo, é outra cousa. É por modestia. Claro, temos moitísimas cousas, todas moi boas, polas que poderíamos andar por aí presumindo, pero non nos dá a gana de fachendear. Claro que non. Somos home, non. humildes, somos humildes. Sí, e polo tanto elegantes. Que queren velo, pois que veñan e comproben, pero non vamos a andar aí nos explicando, veña, por favor. Que Oye, pesimismo, que pesimismo, por favor. Sí, ahora, por exemplo, este río, mira que bonito, eh. Mira, que maravilla, preciosísimo, que o río maravilla. Arnoia. Eu voume bañar, eu voume O río bañar. Arnoia, Bañámonos, veña. Polo río Polo Arnoia, veña. Guapo.